do viño, no caso do aceite, o que son os pousos, o único que van a facer é perjudicar o aceite. Vas a producir pequenas microfermentacións que o único que van a facer é empeorar o aceite. Entón, está moi de moda falar de aceites en rama, pero os aceites en rama, cando son turbios, o consello que vos dou sempre é que non os deixedes que decante, que os consumades. Non? Cuanto antes millor. Porque moitas veces temos esa manía de guardar o mellor como ouro en paño, o que vai facendo é decantar, esa decantación o único que vai facer é deteriorar o aceite. Entón, cando sexan aceites un poquinho turbios, consumilos pronto, non deixalos que pase tempo. Estos aceites, bueno, pues eso, unha vez que os queremos comercializar, teñen que pasar unha analítica e unha cata, unha analítica con unha serie de parámetros nos que nos vamos a entrar, e unha cata, que na cata no que se busca a hora de categorizar os aceites é simplemente que non haxa defectos, non? De feito, as catas para clasificar os aceites fanse en este tipo de vasos, que son de color azul, para que o color non me condicione, porque a cor non é un descriptor que se valore nos aceites.